vicios de catadura moral. Siga vostede por ahí, que tamén progresa moito. Vostede sí que progresa, sempre estuvo arrimado ao poder, e esa é unha gran cualidade súa. Eu non, eu nunca me arrimei ao poder, eu combato para cambiar as cousas. Xa cambiou cos datos do paro, claro, tuvo que cambiar. Vostede destruiu o dobre de emprego que a media estatal, e entón di que agora hai menos paro que os anos anteriores. Pois xa tuvo que cambiar, evidente que os seus argumentos e o seu rigor era pouco, é evidente. Mire, dirá o que queira da actuación da Xunta de Galicia, a única administración pública de todo o Estado que está encausada por esta cuestión, señor Feijóo. Algo faría mal. Vostede leu a denuncia. Vostede leu o caso de David, que pediu, solicitou o tratamento o 20 de abril e recibiu no 19 de decembro cando xa falecera. Ou leu os outros 7 casos, señor Feijóo. E non pode ter un pouquiño máis de respeto por estas persoas e por estos... dos seus familiares. Non pode vostede ter un pouco de continencia e de humildade cando vai a falar polas radios do país, señor Feijóo. Non podería ter outra actitude menos soberbia. Eu creo que sí, e claro que sí, deixar actuar a xustiza. Pero vostede, mentras, conteste, sexa humilde, pida disculpas e teña tacto cos familiares dos que morreron, señor Feijóo. Eso que debería de facer un presidente digno de ser presidente de Galicia. Sí, señor, 300 pacientes desde que falamos da última vez. Claro que sí. Dende que se aprobou o Plan Nacional para a loita contra a hepatite C, empezaron a funcionar as cousas, señor Feijóo. A mesma plataforma deixou de movilizarse. Claro, porque o único que buscaban non eran intereses espurios, era que se un médico recetaba, ese medicamento chegase en tempo. Unha vez que o conseguiron, deixaron de movilizarse, porque vostede está acusando de maniobras políticas a xente que estaba buscando salvar a súa vida. Era o único. Vostede o que fixo foi non escoitar, porque ten unha actitude totalmente soberbia. Durante meses, privadamente e non públicamente, esta xente demandou polos cauces reglamentarios unha solución ao seu problema gravísimo. Era a diferencia entre a vida e a morte, señor Feijóo. Vostede non escoitou. 15 días antes de aprobar ese plan nacional que facilita os medicamentos inmediatamente aos pacientes, vostedes aquí votaron en contra e vostede non ve ese día. Non digo a cara unha vez máis, señor Feijóo. Esa é a súa catadura moral. Esa é a catadura moral pola que o coñecen a vostedes. Pida disculpas, conteste, señor Feijóo, que é o que hai de criticable nas denuncias destes profesionais da sanidade pública. Remato xa. Ou é que tamén critica a xustiza por ter encausada a Xunta de Galicia por este caso? Está ponendo en cuestión a xustiza tamén? Leu a denuncia da Fiscalía, señor Feijóo. Señor Sánchez, já terminou o seu tempo. Gracias. Turno de peche, señor presidente. Moitas grazas, señor presidente.